A Grecia clásica, en particular a cidade-estado de Atenas, foi o escenario para un experimento social sen precedentes que legou ao mundo un sistema de goberno que aínda inspira as sociedades contemporáneas. Naquela época, Atenas non era só o centro da filosofía e da arte, senón tamén o laboratorio onde a democracia se mesturaba, probaba e aplicaba. A nosa comprensión da xustiza, igualdade e cidadanía debe moito aos debates e decisións que tiveron lugar nos espazos públicos atenienses. No berce da democracia atopamos unha Atenas que evolucionou desde estruturas de poder monárquicas e oligárquicas. Durante o período homérico, o poder estaba nas mans de poucos, os nobres e os reis. Pero a inestabilidade e as tensións sociais demandaban un cambio. Dracón, no século VII antes de Cristo, intentou crear unha estrutura legal máis estable, pero as súas leis eran notoriamente severas. A pesar diso, sentaron as bases para unha reforma máis profunda que viría coa figura de Solón, un reformador que aliviou a esclavitude por débedas e redistribuiu o poder político concedendo maior representación ás clases menos acomodadas. Solón tamén introduciu o concepto de apelación judicial para os cidadáns, o que lles permitía impugnar as decisións dos nobres. Esta foi unha innovación crucial que sementou o principio de que todos os cidadáns tiñan dereitos recoñecidos pola lei. Ao final do século VI a.C., Clístenes subiu ao poder e acelerou a transformación democrática de Atenas. As súas reformas desmantelaron a bella orde tribal e estableceron as demes, unidades políticas baseadas na residencia máis que en lazos de sangue. Este cambio radical democratizou o sistema político, diluindo o poder das familias aristocráticas e aumentando o dos cidadáns comuns. Ademais, Clístenes creou a Bulé, un consello de 500 membros escollidos por sorteo entre todos os cidadáns. Este Consello era o responsable de discutir as leis e políticas antes de que fosen presentadas á Eclesía, á Asamblea Popular. O ostracismo foi outra das súas innovacións, permitindo á Eclesía exiliar a calquera persoa que considerase unha ameaza para a cidade, unha medida de seguridade contra o retorno á tiranía. A democracia ateniense era un sistema complexo e avanzado para a súa época. A Eclesía ou a Asamblea Popular era a manifestación máis pura da democracia directa. Calquera cidadán ateniense tiña dereito a participar, falar e votar nesta Asamblea, que se reunía con regularidade na coluna da Nix. Os cidadáns atenienses non só participaban na toma de decisións políticas, senón que tamén podían ser escollidos por sorteo para ocupar cargos públicos. Este sistema aseguraba que o goberno non estivese monopolizado por unha élite e que calquera home libre de Atenas puidera servir á súa polis. O servizo público era visto como un deber e unha honra e a remuneración por participar nas funcións judiciais e administrativas permitía que mesmo os máis pobres puideran contribuir. Pericles, líder ateniense e estratego, foi unha figura clave na consolidación da democracia e no florecemento cultural de Atenas durante o século V antes de Cristo. As súas reformas foron deseñadas para ampliar a democracia e implicar un maior número de atenienses no goberno da cidade. Baixo o goberno de Pericles, a construción do Partenón comezou e Atenas converteuse no centro cultural e artístico do mundo grego. A súa política tamén se enfocou a fortalecer as institucións democráticas e en promover a igualdade entre os cidadáns. A democracia ateniense alcanzou o seu poseo durante este período, coñecido como a Idade de Ouro. Pericles introduciu o pagamento para aqueles que servían na buleo ou na eclesía, permitindo que incluso os cidadáns máis pobres participasen no goberno. Este cambio foi fundamental para fomentar unha democracia máis inclusiva e activa. Non obstante, a guerra do Peloponeso entre Atenas e Esparta e as súas respectivas alianzas supuso unha proba dura para a democracia ateniense. Os custos humanos e financieros do conflicto, prolongado de no tempo, exixeron moito aos cidadáns de Atenas e a derrota final debilitou significativamente o seu sistema democrático. A democracia ateniense, un fito no avance na historia política, non estaba exenta de imperfeccións estruturais. A exclusión de mulleres, esclavos e metecos da vida cívica era un reflexo das restriccións sociais da época, marcando unha contradición palpable co ideal de igualdade que a democracia prometía. As mulleres, piares fundamentais do ámbito doméstico e da educación das xeracións futuras, atopábanse a marxe dos dereitos legais e políticos. Os esclavos, a pesar de ser a columna vertebral da economía, eran invisibles ante a lei en canto a participación política se refire. Os metecos, aínda que contribuindo ao dinamismo económico de Atenas, atopábanse tamén excluídos da esfera pública e decisoria.